porque nos levaron todo canto tiñamos, aínda non nos pagaron nin céntimo. E non hai dereito a iso, que nos desvalijen de todo, e que non nos dean cartos, nos engañaron como a idiotas, Como chinos. que nos dixeron que nos iban a dar O terreno igual que estaba. bueno, o terreno xa nada, pero non lo puxeron por 5 anos, e resultado que non nos deron papel ningún para decir para que nos o podíamos reclamar dentro de 5 anos. Nos engañaron como a idiotas, que non nos iban mandar, pero nós ainda estamos a esperar por eles. O terreno non nos pagaron, levarnos todo canto tiñamos, e a nosa vida, que é a vida do pobre. A vicepresidenta non nos quere recibir, non ampliación da P9, non ampliación da P9. Somos viciños, non somos delincuentes, somos viciños, non somos delincuentes. Nos, pola conexión a Peinador, pola alternativa número 5, porque consideramos que é un despilfarro de diñeiro tremendo facer dúas autovías en paralelo, cando xa temos a A57, que o tráfico de Redondela, o tráfico pesado da 550, perfectamente pode solucionarse e pode aliviarse coa A57 e de facer algo que fagan unha conexión directa e que nos dejen vivir tranquilos. Dúas autovías en paralelo nun tempo de crisis é un despilfarro. E denunciar tamén que non nos dejan manifestarnos en forma e regla, que se nos dispersa, que non se nos deja pasar e manifestarnos de unha forma democrática como debería ser nun país democrático.